Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe tócalle a quenda desta madrugada a Manuel Blanco Villar. Que decir deste persoeiro? Non me chegarían as horas de todo o día para describir minimamente o que este home leva feito e fai pola cultura galega, en todas as facetas culturais, sociais e etnográficas que a nosa terra posúe. Nesta ocasión, só me pararei nos seus valores éticos e morales, que todos os que o coñecedes sabedes que son múltiples e con grandes dosis didácticas habitualmente nos mostran nos seus múltiples traballos literarios. Hoxe vou poñer voz aos primeiros parágrafos do relato Os ladróns do tempo que Manuel regálanos no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, para que coa mesma nas vosas mans disfrutedes del ata o final. Os ladróns do tempo. O tempo, ese ben tan limitado e escaso que se nos escapa cada segundo que pasa, ao igual que se escorre a auga entre os dedos das nosas mans, sen posibilidade de detelo ata a chegada da nosa morte física. Un futuro que se converte no momento efémero chamado presente, o único que sentimos en realidade existe, esfumándose ao instante para transformarse en pasado. Para Platón, era unha imaxe da eternidade reflectida nun movimento circular. O tempo nace no ceo e mídese polo movimento dos astros. Segundo Aristóteles, o tempo só existe para nós cando percibimos algún cambio ou movimento dentro da nosa alma. Goethe afirmou que é insensato o home que deixa transcorrer o tempo de xeito estéril. Para Charles Chaplin, o tempo é o mellor autor que sempre atopa o final perfecto. Tamén dixo con razón que cada día sen un sorriso é un día perdido. Queridos amigos, non deixedes de terminar de ler este delicioso artigo que nos regala Manuel na nosa revista. Gracias, Manuel.